escultura, eu non lle chamaría escultura, eu chamalle un pouco artesanía. Empecé coa escultura porque aquí en Pedornes se celebra todos os anos unha semana cultural, en noviembre. E veio un rapaz do Rosal, escultor en pedra, e veio a darnos unha exhibición facendo un busto de pedra. Por certo, fixo moi ben. Pero eu sentínme cativo ao mirar que tiña que vir un da fora a Pedornes. Entonces empecé eu e ao ano seguinte xa puxería unha exposición de cousas, de pedra e madeira. Teño 76, fai 20, tiña 56 anos. Empecé a fer unhas cousas de pedra, xa con moita ilusión, despois xa pasei as raíces, fun vendendo, faíame falta, vendía. Agora, gracias a Dios, pois deixei de vender por eso. Teño unha pensión e teño moitos amigos. E valen máis casi os amigos que vender as cousas a cualquier precio. Entonces regalo aos amigos cousas. O que miro, o que ves por aí, o que miras algo, un páxaro, miras un cabalo, miras unha serie de cousas. Ademais, teño pouco, eu tuve moitísimas cousas. Eu tuve moitas cousas. E eran bonitas, eran boas. Ese é o motivo que me chaman escultor, porque daquela dedicaba máis tempo e máis mellor remate. Agora fallo cousas máis burdias, porque tamén me fallou moito a vista, claro está. Entonces non estou aí para delicadezas. Empecé aí a bater en ferro frío, como suele decirse, a facer as cousas á miña maneira. Cando mirabas que se parecía a algo ou ya tiñas casi lograda, pois era unha alegría inmensa. E ademais hai un detalle curioso, que puxen unha fela o busto de miña señora despois de vela morrer e saliume nun instante. Non sei se ela máis o dou, saliume nun instante de clavada. Tuvo unha enfermedade moi larga, moito tempo, empezou con Parkinson e despois con Alzheimer. Tuve que cuidar dela 8 anos. Entonces a vida cambioume moito, deixei de traballar na madeira totalmente. Parei un ano antes de jubilarme, xa tuve que parar para atender dela. Entonces venme a idea de comprar un acordeón. Eu arreglábaya, dábaya a cena e deitábaya. Entón, despois eu tiña que estar aquí, non podía marchar a parte ninguna. Entón, dedicábame a comprar un acordeón e empezar a tocar un acordeón. Fui a Guardia a comprar un acordeón, non tiña idea da primeira nota. Aí me liei batendo aí como puden, hasta que, en fin, collínlle o xeito. Un hermano meu tiña un grupiño de guetas aquí en Oia, díxome que podía ir ali tamén para tocar acordeón con eles. Fun, íbame moi ben o chollo. E díxome el, que era o director, dices, tú tiñas que comprar unha gaita, darías vos gaiteiro, e aquí os que hai tal, unha gaita, bueno, pois nada, tráeme unha gaita. Encarajou unha gaita no Rosal, e recorda ben que veio o 19 de marzo, día San José, e o día 3 de abril xa fun tocar a un pueblo que chaman Xanxián. E entonces agora toco acordeón e máis a gaita. E tivemos un grupiño, tocábamos moito por aí, íbamos a moitos sitios, e ensaiábamos aquí. O pai de Manuel Ángel morreu fai 2 meses e pico. E o outro se iba tamén moi vello, pois hai que deixar o chollo, e deixámoslo. Pero eu sigo ensaiando todas as noites, ou ben gaita ou ben acordeón. Eu sigo ensaiando todas as noites, todas.